Veña, pois empezamos a segunda, a penúltima sesión da mañá, na que vai intervir Noemí Basanta, cunha comunicación titulada Viva o noso bandiño, achega as denominacións dos grupos de pandeireteras de Galicia. Noemí Basanta, natural de Sarria, fixo licenciatura en Filoloxía Galega e en Filoloxía Portuguesa pola Universidade de Santiago. Fixo un máster tamén na universidade. Tivo unha estadía en Londres, na Universidade de Londres. No 2019 obtivo o título de doutora en Lingüística baixo a dirección de Xosé Luís Regueira, cun traballo que leva por título As formas cambiaron porque o mundo cambiou, construción discursiva e interseccional da identidade de xénero, sexualidade en conversas sobre ligar. O título desta tese é un pouco indicativa do que van moitos dos traballos nos que ela mesma individualmente ou en colaboración con outras persoas participou. Non vou mencionar os traballos que realizou. Se entrades na páxina do Instituto da Lingua Galega, buscades ali o nome de Noemí Basanta, encontrades un pormenorizadas as obras que ou ela soa ou en colaboración cos outros fixo, que chegan polo menos unhas 40. Hai que dicir tamén que a parte do mundo académico fai outras cousas, porque intérprete de música popular, decir, vai, por lo tanto, sabe moito do que vai falar, porque ela mesma é pandeireteira, así que supoño que falará con moito coñecemento de causa. Traballou con Xavier Díaz, con quen publicou varios discos. Un deles, Xavier Díaz e as Adufeiras do Salitre, que, bueno, a ver se nos explica que é iso de Adufeiras do Salitre, porque a motivación, o de Adufeiras ainda o sabemos, pero de por que do Salitre, a ver se nos lo aclara despois. Colaborou con outros artistas, por exemplo, con Kepa Junquera, con Rodrigo Cuevas e con Alba Carmona e con Carolina Ortiz. Non lle vamos pedir que cante agora aquí, pero podería facelo tamén, que nos tocara o adufe se fora o do caso. O ano pasado tocamos a zanfoña, este ano non parece que non vai haber diso. Ben, pois as súas áreas de interese, como dixen, é a literatura popular, é a variación oral, a análise do discurso e a sociolingüística interaccional aplicada aos estudos sobre a construción identitaria. Entón, deixamos que nos ilustre sobre os nomes dos grupos galegos que interpretan música popular con pandeireta especialmente. Bo día a todos e a todas. Para min é un prazer moi grande estar hoxe aquí e ademais falar de algo que me interesa moito, que son os grupos de pandeireteiras. Decía o profesor Antón Santamarina que sei moito disto, e a verdade é que non sei moito disto. Sei algo de tocar a pandeireta, pero de onomástica non demasiado. Entón, pídolles desculpas de antemán e ao mesmo tempo agradezolle dobremente a profesora Ana Boullón o terme convidado, a pesar de que non son unha experta en onomástica. Antes de comezar, tamén, con todo o pudor do mundo, gustaríame corrixir ao profesor Antón Santamarina, porque non son de Sarria, son de Meira, e teño medo a que cando volva a casa pois me tiren das orellas. Entón, o resto todo estaba perfecto, seguramente me louvou máis do que merezo, pero son de Meira. Ben, entón, vou a comezar a miña comunicación, vou intentar ir un pouco áxil porque teño moitos nomes aquí, pero en calquera caso, despois nas preguntas, pois podo mostrarvos todos os que queirades para velos máis detidamente, non? Entón,
Na música tradicional galega, as pandereteiras desempeñaron, e dende o meu punto de vista, seguen a desempeñar un papel crucial non só na transmisión e na conservación do patrimonio musical, sino tamén da literatura oral, e deso sabe moito aquí o profesor Antón Santamarina. Este artigo ou esta comunicación, que despois vai a pasar a ser artigo, busca de alguna maneira renderlles homenaxe a todas e cada unha destas pandereteiras, ofrecendo unha aproximación inicial aos nomes dos seus grupos e tamén as principais motivacións e os factores que influen na elección destes nomes. Dada a grande cantidade de formacións de pandereteiras que hai hoxe en día en Galicia, documentar os seus nomes dunha maneira exhaustiva é unha tarefa realmente complicada e precisamente por iso optei por construir un corpus o máis pechado e o máis uniforme posible. E é por iso polo que vou estudar as participantes no concurso de música tradicional Xacarandaina da Coruña entre o ano 1993 e o ano 2023. Veremos despois como o inventario total ascende a case 500 nomes e vai nos permitir a análise de variables que eu creo que poden ter un certo interese, como son a idade das integrantes, que idade teñen esas pandereteiras e a aparición de tendencias nas denominacións co paso do tempo. Ben. Este artigo e esta comunicación non busca ofrecer un percorrido moi detallado sobre a idiosincrasia ou as funcións das pandereteiras ao longo da historia, pero creo que é de xustiza e creo que é fundamental realizar unha contextualización, unha breve contextualización para entender a súa relevancia social en diferentes momentos históricos. A día de hoxe, afortunadamente, a día de hoxe, aínda contamos con moitos testemunhos que nos dan conta de como no século pasado as pandereteiras xogaron un papel crucial na organización e na xestión dos espazos de lecer das comunidades rurais, especialmente para xeracións máis novas. Estas pandereteiras, estas mulleres que vedes na primeira fotografía, tiñan a responsabilidade... Non se ve. Non sei. Temos problemas técnicos, entón. É un PDF normal, Se lle das... É igual, vexo aquí. Non importa, se eu vexo aquí, sai con moi pouca calidade, non sei por qué, pero... Das lle na esquina, ali para que se vexan grande. Ali, ahí. No, no segundo empezando. Ahí, ahí. Vale. E entón, se lle dou aquí, podese mover? Sí. Vale, esta era a portada. E entón, o que estaba dicindo é que esas pandereteiras que vedes na primeira imaxe eran as que tiñan a responsabilidade de organizar eventos sociais que hoxendía coñecemos maioritariamente como foliadas e que o que facían era facilitar as interaccións entre os mozos e as mozas de aldeas veciñas. Estes eventos, as foliadas, eran claves para a socialización e sempre se realizaban baixa supervisión da comunidade, xa que as xeracións maiores, aínda que non participaban activamente da festa, sí que estaban ali, non? O objetivo final destes encontros era facilitar o que eu creo que podemos considerar matrimonios heteronormativos, non? Que xurdían do contacto entre mozos e mozas durante o baile. Non obstante, esas mulleres da primeira imaxe, non só bailaban, sino que tamén eran as responsables de proporcionar a música e como facían alternándose. Unhas veces cantaban e outras veces bailaban, isto é, remudaban, como lle chamaban elas, non? Como consecuencia, os grupos de pandereteiras reducíanse o número mínimo necesario, eran unha, dúas ou tres mulleres como moito, e tampouco non adoptaban formatos fixos que precisasen ser nomeados, é dicir, eran Delfina, Lina, Josefa, Manuela, que se alternaban unhas con outras para poder cantar e bailar. Claro, esta imaxe contrasta coa segunda, que son as pandereteiras da Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña, que están precisamente no certame que ten ese mesmo nome. Claro, esas formacións actuais de pandereteiras son moito máis numerosas, adoitan ser máis numerosas, aínda que temos pequenas formacións, como das tanxugueiras, que son tres, non? E, ademais, o que sí que é característico é que incluen un nome que as identifica como colectivo. Neste punto, creo que o mellor non é necesario, mas en calquera caso, gustaríame destacar que non podemos confundir o labor desas primeiras pandereteiras co das mulleres que, no mesmo momento, coetaneamente,
formaban parte de coros e danzas da sección feminina da Falange Española, que, a par delas, promoveron un folclore moito máis propagandístico que estudou moi ben Busto Miramontes para aquí, para o caso galego, non? Así a todo, creo que o modelo de coros e danzas é importante porque serviu como punto de partida para a posterior aparición dos primeiros grupos folclóricos que, aínda que tamén se desenvolvían en contexto urbano como coros e danzas, estaban moito máis enraizados nas prácticas do rural, porque pouco a pouco comezaron a construir os seus espectáculos sobre as recollidas de campo, non visitaban a estas señoras para aprender delas. De feito, a documentación da música e do baile tradicional nas aldeas converteuse nunha práctica que eclosionou nos anos 70, que alcanzou o seu punto álxido nos anos 90, con persoas como Xavier Díaz, a quen antes aludía o profesor Antón Santamarina, e que documenta moi ben Carme López Fernández na súa tese de doutoramento, onde, entre outras cuestións, compila os testemunhos de todas estas persoas, non? Esta cuestión tamén nos leva a considerar a mudanza significativa que se produce na transmisión dese patrimonio literario musical. Por qué? Porque supuxo pasar da transmisión interxeracional das aldeas, estas mulleres que se aprendían unhas ás outras, a aparición de aulas regradas por todo o país, onde as asociacións culturais tiveron e teñen a día de hoxe un papel fundamental. Esta nova realidade tamén está, consecuentemente, por detrás da aparición de grupos estables de pandereteiras, os que, agora sí, lles temos que poñer un nome, non? Os concursos de pandereteiras emerxeron en Galicia a finais dos anos 90, co obxectivo, cito textualmente, Xacarandaina, promover, difundir, dignificar a música tradicional galega. O máis antigo de todos estes concursos nos que participan as pandereteiras é o de Xacarandaina, organizado pola Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña dende o ano 1990 e que ata a actualidade acumula un total de 33 edicións. Digo que é o máis antigo no que participan pandereteiras, porque temos, por exemplo, os de gaiteiros e gaiteiras, nomeadamente o de Ponteareas, que vai pola 50 e pico, non? Pero aqueles nos que participan pandereteiras seguramente, ou polo menos que eu teña constancia, o máis antigo. Ao longo deste período, destes 33 edicións, participaron moitos grupos de pandereteiras que pertencen a diversos colectivos, non? Temos asociacións folclóricas, recreativas, culturais, de veciños e veciñas, ampas, etc. Na estrutura actual, este tipo de concursos están divididos en categorías en función da idade das persoas que ali participan, non? Os grupos teñen que interpretar unha peza tradicional cunha duración máxima de 5 minutos e son avaliados por un xurado de expertos que segue os criterios que tedes aí abaixo e cito textualmente Xacarandaina, que son a autenticidade, a dificultade da peza, a afinación, a expresividade na interpretación e, ademais, o traxe tradicional fundamental e indispensable, non? Existen outros concursos que tamén aparecen aí, para lendo de Xacarandaina, que tamén sobresaen pois, pola continuidade, fundamentalmente o de Arteixo, Xiradela de Arteixo, e outros que teñen importantes dotacións económicas ou que tamén xa teñen un certo percorrido, como, por exemplo, o de Soalleira, en Sanxenxo, ou o de Traspés, en Vigo. Ben, para a elaboración deste corpus, o que fixen foi contactar coa Asociación Cultural Xacarandaina da Coruña, a quen dende aquí lle quero agradecer como me atendeu, todas as facilidades que me deu. A Asociación Xacarandaina o que fixo foi proporcionarme todos os seus programas de man do concurso de música tradicional desde o ano 1993 ata o ano 2023. Entón, a partir dos programas de man, o que fixen foi elaborar unha base de datos en Excel que recolle o nome do grupo de pandereteiras, a asociación cultural que inscribe esas pandereteiras, a categoría na que aparecen por primeira vez, a categoría en función da idade, o ano de participación no que aparecen por primeira vez e tamén as categorías e anos nos que aparecen posteriormente, non? Establecense 4 categorías en función das idades que tedes aí. Categoría A, ata 10 anos, B, ata 14, C, 18 e categoría D, de 18 en diante. É importante destacar que houve algunhas fluctuacións, claro, ao final son 30 anos, non? Houve algunhas fluctuacións nas categorías e iso fai que a categoría B e C sexan as máis inestables. Entón, para a parte estatística, vou xuntalas como se fosen unha soa, non? Os resultados totais son 488 nomes de grupos que se distribúen en 29 edicións dun total de 33. Non incluín os datos do ano 90, 91, 92 e 2024, porque cando me ofreceron os programas de man, pois non tiñan esas, non tiñan eses datos, non? Ben, na gráfica que pode verse aí tamén, vemos como o volume de participación no concurso de Xacarandaina é alto, o seu punto álxido entre o ano 99 e o ano 2003,
en actualidade ronda aproximadamente os 40 grupos inscritos. Os datos que tedes aí son exclusivamente para as formacións de pandereteiras, pero neste concurso presentaronse outro tipo de formacións, por exemplo, gaiteros e gaiteras solistas, cuartetos de gaitas, etc. Ben, para análise dos nomes, o que fixen foi empregar unha combinación de método cuantitativo e método cualitativo para ver cuantitativamente a posibilidade de que existan tendencias ou modas e, dende o punto de vista cualitativo, pues, a relación que existe coa cultura, coa identidade e a evolución da música tradicional en Galicia asociada a estes nomes das pandereteiras, ¿no? Para analizar os significados, traballei fundamentalmente con diversos dicionarios, o da Academia simplemente non foi suficiente. Tamén traballei con Nomenclator de Galicia e contrastei a información con algunhas destas asociacións puntualmente, porque, claro, son moitas, falar con todas sería imposible, non? Ben, os nomes, como podedes ver aí na imaxe, agrupáronse en 7 categorías en función das motivacións, non? Temos aqueles que fan referencia á asociación que inscribe o grupo, por exemplo, Asociación Cultural Donaire, Pandereteiras da Asociación Cultural Donaire, non? Nomes que proceden de topónimos ou xintilicios, por exemplo, Aldomir, da Asociación Cultural Mamo de Luou. Aqueles que utilizan un adxetivo co que se pretende caracterizar as pandereteiras. Entón, temos, por exemplo, as tarabeliñas da Asociación Cultural Donaire. Temos moitos sustantivos do léxico común, como vou explicar despois. Temos termos extraídos de fraseoloxía, temos antropónimos, zoónimos e tamén nomes que aluden ás coplas. Ben, na primeira gráfica, o que pode verse é que, en termos xerais, o que destaca é o grupo que está baseado, ou sea, o grupo de nomes que está baseado no léxico común. Temos o 41% do total. Séguenlles os nomes que están relacionados coa asociación de referencia. Temos o 31%. Os nomes de adxetivos caracterizadores son o 14%. En menor proporción, topónimos e xentilicios, 8%. E os restantes, antropónimos, zoónimos, coplas e fraseoloxía, se representan simplemente o 1% respectivamente, aproximadamente, vale? Na segunda gráfica podemos ver como a distribución por categorías de idade vese que hai un predominio para a categoría D naqueles nomes que se refiren a asociación cultural de referencia e ao mesmo tempo para os adxetivos caracterizadores, digamos que son máis frecuentes na categoría A que a das máis nenas, non? Dito así dunha maneira un pouco rápida. Ben, vou analizar cada unha destas categorías, non, que eu establecín, así dunha maneira un pouco superficial, despois tedes todos os datos no artigo que se vai a derivar deste simposio, non? Ben, con respecto a aqueles nomes que teñen como referencia pois asociación, non? O que podemos ver é que é habitual, é bastante habitual que unha mesma asociación cultural inscriba no certame a varios grupos simultaneamente, ¿no? É dicir, un grupo para a categoría A, un grupo para a categoría C, outro grupo para a categoría D, ¿no? Entón, isto fai que moitas veces aparezcan especificacións, ¿no? Entón, temos, por exemplo, a Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que presenta pandereteiras, grupo A, pandereteiras, grupo B, grupo C e grupo D. O mellor exemplo de todos estes é a Asociación Cultural Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela, que ten grupo A, grupo B, grupo C, grupo D, E, F, G e P. ¿No? Isto non é o máis habitual. O máis habitual é que teñan grupo A e grupo B, pero esta ten moitos, non? Compre destacar que non é habitual que exista unha correspondencia entre a denominación que impoñen as asociacións, ou que escollen, digamos, as asociacións, e as categorías do certame. Polo tanto, non é habitual que a categoría D da Asociación Cultural Cantigas e Agarimos se presente a categoría D do certame, non? De feito, isto de alguna maneira o que nos deixa ver é que a motivación que hai por detrás destes nomes ten que ver coa estruturación interna da propia asociación. Non é casual que Cantigas e Agarimos teña tantos grupos cando é unha asociación que ten moito alumnado, non? As pandereteiras que utilizan o nome da asociación de referencia sin ningún tipo de matización, pandereteiras da Asociación Cultural Donaire, que decía antes, non? Na súa maioría pertencen á categoría D, a das mulleres adultas. De feito, pode acontecer que unha mesma asociación especifique os nomes das categorías inferiores e utilice o nome desenvolto da asociación para a de maior idade. É o exemplo, por exemplo, do que decía antes de Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que ten esa denominación para o grupo D e nas categorías inferiores ten grupo A e grupo B.
pode acontecer que se utilice o nome da asociación cultural para as categorías máis baixas. Xa digo, non é o máis frecuente, pero acontece, non? De feito, detectamos que en algunhas ocasións aparecen diminutivos para marcar precisamente que se trata dunha categoría inferior, categoría A, por exemplo, dos nenos, non? Entón temos aí, por exemplo, Taumiños, do grupo de baile e música tradicional Taume, Soalleiriños, da asociación cultural Soalleira de Dorrón, ou Retranqueiriños, cunha arroba, porque é un grupo mixto, da asociación Retranqueiros de Ames. Ben, topónimos e xentilicios. Os nomes poden corresponderse, tal como podedes ver aí, con nomes de lugar, de parroquia, de praias, de xacementos, ou lugares destacados, de alguna maneira, desa zona, montes, leiras e tamén xentilicios. Simplemente me gustaría destacar, non podo lelos todos porque son moitos, pero gustaríame destacar que sempre teño unha certa relación... teñen relación co lugar de procedencia da asociación cultural. Non é habitual, non, que poñan topónimos de lugares moi afastados, como por exemplo acontecía no caso das Tanxugueiras, non, que non eran exactamente de onde las eran, non sei o que, non. Aquí isto non acontece. E despois, con respecto aos xentilicios, tamén me gustaría destacar simplemente algúns, non? Temos a Olveira, el Iripio de Teo, non, do concello de Teo, de aí os xentilicios. E despois, con respecto, por exemplo, ás Corviñas, infórmanme na Asociación Cultural Abaladeiras de Muxía, que é un nome que provén dun alcume que utilizan as persoas de Camariñas para referirse ás de Muxía, non, as que chaman corvos. E, por outro lado, temos nomes como, por exemplo, Ribeiranas ou Ribeiranas e Toleteiros da mesma asociación que fan referencia á zona do Porto de Muxía, que é a Ribeira, e entón, dinme que, en lugar de utilizar a forma estándar Ribeiras, pois utilizan a variante propia da zona, que é Ribeiranas. Non? E isto tamén é frecuente noutros nomes, tal e como veremos. Adxetivos caracterizadores das compoñentes. Registramos un número bastante elevado deste tipo de nomes e non os vou a ler todos tamén porque son moitos. O que vou a facer é unha análise un pouco máis discursiva e ideolóxica, que é o, digamos, donde eu me sinto un pouco máis máis forte, por dicirlo así, e non tanto na onomástica, e vou a facer por categorías, porque estes nomes aplícanse a todas as categorías A, B, C e D. Ben, entón, témolos aí, despois podedelos ver se queredes, e aquí están por categorías. Na categoría A, que son as nenas, polo tanto, aquelas que teñen menos de 10 anos, os termos utilizados ilustran a imaxe dunhas nenas que falan moito, sin sentido, tal e como correspondería coa etapa infantil, non? Entón, temos aí alusións á actividade física e ao xogo, que hai en nomes como rebuldeiras, bulideiras, non? Destacan a idea dun comportamento caótico, divertido. Ao mesmo tempo, alúdese á picardía, á astucia, temos pícaras, mentres que a inclinación polos doces tamén aparecen denominacións como galdrumeiras, chiculateiras. Estas características combinadas coa alegría, por exemplo, das alfúfaras e a propensión a provocar desorde, temos sarilleiras, claro, ofrécenos o retrato dunha infancia desas pequerrechiñas chea de vitalidade e de comportamentos irreflexivos, propios das nenas, en definitiva. Non? Claro, a súa vez, as referencias a docilidade, o bo facer, temos xoiñas, axeitadiñas, tamén parecen estar resaltando trazos que tradicionalmente se relacionan coa feminidade. Hai nomes que reflicten aspectos físicos relevantes, temos, por exemplo, as repoludas, non? Que bonito, un neno repoludo ou unha nena repoluda, faz referencia a esa complexión forte, saudable, e ao mesmo tempo temos as moreniñas, que suxiren esa descripción baseada na cor da pel, que é común na tradición galega para referirse ás mulleres labregas, son moreniñas porque teñen que traballar o sol, non? Na categoría BC, que son as adolescentes, mantéñense trazos asociados á infancia, pero con algunhas variacións. Por que? Aquí as mozas, as adolescentes, son representadas tamén como faladoras, ás veces en exceso, sen sentido, temos lingoreteiras, por exemplo, con comportamentos caóticos, barulleiras, tarambainas, o que pode aludir a ese estereotipo persistente de que as mulleres mozas son tan imprevisibles como as nenas. A picardía e a astucia, que eran moi presentes na infancia, evolucionan nesta etapa con nomes como zaramalleiras, grileiras, que suxiren unha gran capacidade para enredar e enganar a outras persoas. Non? De aí tamén a necesidade de aparentar, temos fanfurriñas, por exemplo. Non? Unha idea que está relacionada coa importancia da imaxe e a autopercepción moi típica tamén na adolescencia, claro. Por este motivo, observamos termos que aluden ao afán por murmurar e falar mal dos demais, temos rexoubeiras, temos vixiantes, e temos o espertar sexual a través do flirteo en garanduxas ou da seducción, temos as feiticeiras.
Ben, na categoría D, que son as mulleres de máis de 18 anos, vemos exemplos que continúan con todas estas ideas que vimos até o momento, non? Temos mulleres adultas que falan excesivamente, tarabelas, que son caóticas, aldrumeiras, que son astutas, zaramalleiras e grileiras, por veces preséntanse con valores positivos, non? Porque queren facer ben as cousas, as xerxilleiras, queren agradar, rideiras, e o desexo sexual ás veces aparece connotado dunha maneira negativa. Temos quirindainas. Na miña zona, ser unha quirindaina non é algo bo. Entón, cabería neste punto facermos unha pequena reflexión, porque non quero que ninguén se me enfade, pero, aínda que illadamente os nomes non teñen por que ter en sí significados pexorativos, un nome illado non ten por que ter significados pexorativos, claro, si aplicamos unha ollada discursiva ao conxunto, vemos como, obviamente, nos cando poñemos nomes estamos cargados de ideoloxías sociais, non? E estas ideoloxías sociais, tal e como aparecen aquí, reproducen importantes valores asociados ao rol feminino, non? Moitas das designacións destacan aspectos como a docilidade, a astucia, o caos, reforzando a idea de que as mulleres, con independencia da idade, sempre parecen ser imprevisibles, faladoras, astutas e, ao mesmo tempo, encantadoras e delicadas. Claro, en contraposición, si vemos os nomes que se designan en masculino, vemos como efectivamente temos nomes que apelan ao falar excesivo, temos tarabeliños, o caos, temos rebuldeiros, argalleiros, astucia, temos grileiros, a docilidade, mainiños e o gusto polos doces, lamonciños. Claro, cal é a diferencia? É que só se utilizan nas categorías máis baixas, A, B e C. Para os grupos de idade adulta, o único termo que temos en masculino é afoutos, que destaca a valentía, non? Que é un trazo estereotipicamente masculino que non aparece nos grupos designados en feminino. De feito, aínda temos unha segunda cuestión, e é que, no caso dos nomes designados en feminino, pode acontecer, e é relativamente habitual, que as pandereteiras que se presentan á categoría A, máis tarde se presenten co mesmo nome nas diferentes categorías, de maneira que hai unha fluctuación entre categorías, non que acontece. No caso dos homes, ningún, no caso, mellor dito, dos nomes en masculino, ningún destes nomes que se utilizan para designar a infancia e a adolescencia pasa a categoría D, ningún deles. No caso das mulleres, sí. Ben, os sustantivos do léxico común tamén son moitos, tampouco os vou a ler, mas simplemente dar algunhas, digamos, algunhas notas, non? Vemos aí como temos nomes de alimentos e froitos. Temos termos como amendoín, que é améndoa, guinea, cabaza, maiola, castaña seca ou berberechas, que é un molusco, non? Todos estes nomes conectan co mundo rural, co mundo mariñeiro, facendo visible o nexo que hai entre a identidade galega e os recursos naturais que sustentan o modo de vida da comunidade. O mesmo acontece cos nomes que fan referencia a sementes. Temos carabuñas, temos bugallas. Claro, o uso destes termos en plural para nomear colectivos de mulleres é susceptible de ser interpretado como unha metáfora que poida identificálas, por exemplo, en base á súa fertilidade, non o producir. O caso das berberechas, na categoría D, quizá ves merece unha mención especial, porque, ademais de facer referencia a ese molusco típico, adquire ese doble significado na linguaxe coloquial galega, onde tamén se utiliza para referirse á vulva, ligando así ao corpo femenino e, por extensión, unha vez máis, ás mulleres. A elección dos nomes baseados en animais é unha característica exclusiva das categorías máis novas, fundamentalmente da categoría A, das nenas, non? Estes termos non só evocan a fauna autóctona, sino que tamén lles atribúen algunhas desas características aos grupos de pandereteiras. Xeralmente representan animais de pequenas dimensións. Temos paxariños, non? Ruliña, mouchiñas, bilurico, temos insectos, escarabellos, escornabois, libeliñas, vagalumes, xoaniñas. Non se utilizan as denominacións científicas como falaban na primeira comunicación, non? Son os comuns, mas en calquera caso aí están. Temos crustáceos, non? Como caramuxos, caramuxas. Ben, os sustantivos que designan a flora e os fenómenos atmosféricos tamén subliñan un pouco esa vinculación de Galicia co seu entorno natural. Temos nomes de árbores, sobreira, veleira, temos nomes de plantas e de flores, rubideira, ustulata, estralotes, chuchabel, bueno, ustulata, nébeda, estrobisqueira, non? E existe tamén unha clara conexión entre as pandereteiras e un modo de vida tradicional que, dende o meu punto de vista, creo que xa non existe, mas que sí que é verdade que está por detrás das melodías e das cancións que interpretan, porque as aprenderon desas mulleres, desas informantes que sí que viviron nesas realidades, non? Entón, aí temos, por exemplo, construccións que xa non temos, do tipo alboio, soleiro, non? Ou que, en principio, xa non son tan habituais. Partes da vivenda labrega, temos, por exemplo, tarandeira, limagoia, borralleira, non? Que pasa a borralleiras como nome de pandereteiras. Temos xogos tradicionais do tipo tarabela, axouxer, buxaina, lilaina.
E aínda existen algúns poucos nomes que sí que é verdade que se relacionan co celtismo, non? Temos Artabria, Feitizo, Trisquelme, Gallo e Samaín. Non son moi frecuentes. O cal, a priori, a min, non é que me sorprendera, porque estou, digamos, directamente relacionada coas pandereteiras, pero pode sorprender, porque habitualmente a música galega relaciona-se co celtismo, a gaita e non sei o que, non? Pois parece que as pandereteiras non escollen moito esa maneira de nomear. Non temos, dicía antes a profesora Elisa, non temos celtias aquí. Ben, quizáis nesta liña rodeada de misticismo tamén podemos aínda encadrar outros nomes que se relacionan directamente co lume. Non o teño moi claro, mas en calquera caso, non, non sei, o mellor podemos relacionálos. Temos faísca, faíscas, garabullos, non? Os nomes relacionados con instrumentos musicais, nomeadamente a pandeireta, responden a unha motivación tanto metafórica como metonímica, centrada no instrumento principal que empregan as pandereteiras, non? Entón, aquí temos as ferreñas, non? Que non só fan referencia a unha parte do instrumento, sino que tamén se utilizan para designar colectivamente os grupos de pandereteiras, establecendo unha relación directa entre as tocadoras e o instrumento que tocan, non? Temos nomes como riscadela, rapadela, que aluden a técnicas específicas, non? A riscar na pandeireta, outros nomes como tres pés ou trébeda, que fan referencia a obxectos do cotián que tamén utilizan as pandereteiras para tocar. Temos nomes que aluden ao canto, por exemplo, cantarola, ecos da ecos da terra, non? Tamén se fai referencia a festas tradicionais, que xa digo, antes coñecíamos ou popularmente coñecimos como foliadas, pero tamén le reciben outros nomes, trullada, seroada, fieira. Temos esas celebracións bulliciosas, non? Temos verballoada, rebuldaina, tantarulada, etc. Non temos os aturuxos, non? Que aquí reciben o nome de agruiño, grixido, agrú. E temos, ademais, moitos outros sustantivos afectivos e sustantivos caracterizadores que non vou explicar porque, digamos que están en consonancia cos adxetivos os que antes me referín, cos que se caracterizaban as mulleres. Ben, as últimas categorías son polas que vou a pasar máis rápido porque son as que teñen menos nomes. Con respecto a fraseoloxía, temos aí algunhas expresións do tipo recoiro, madialeva e temos tamén refráns. Temos únicamente eses nomes que son en total 6. Para o caso de antropónimos e zoónimos, temos 6 denominacións que aparecen aí. Ben, segundo me informa a Asociación Abaledeiras de Muxía, o nome Roquiños ten a súa orixe nun corvo que lle chaman Roque, moi famoso nos anos 90 en Muxía. Diz que este corvo convivía coa xente e dicíase que ata falaba, non? De feito, converteuse nunha personaxe histórica na vila e hoxe é a mascota oficial da biblioteca do colexio, entón, de aí o de Roquiños. Temos nomes que fan referencia a personaxes históricas que se caracterizan por ser rebeldes e ser mulleres, non? Temos aí os fillos de Pepa Loba, por Pepa Loba, e os aguerridos fillos de Pita, por María Pita. Só documentamos un grupo en toda a trayectoria do concurso de música tradicional xacarandaina que utiliza os nomes propios dos integrantes, dos dous pandereteiros, neste caso, Luís e Vieito. E temos nomes de informantes tamén, as que, felizmente, o ano que ven, se lles vai dedicar o Día das Letras Galegas. E neste caso temos a Xaviñanas e Line e Lola. As Xaviñanas eran esas mulleres, Lela, Maruja e Juana Lemas Santos, as que Alan Lomax lle recolleu música tradicional aló polo ano 1950. Finalmente, no caso de Lina e Lola, no caso de Lina e Lola, infórmame de que son dous nomes habituais na comarca de Bergantiños para as informantes e precisamente por iso se escolleu ese nome. Para as coplas, simplemente destacar as 5 primeiras que vedes aí, que fan claramente referencia ás coplas, non as vou ler todas, temos Mozos da Ronda, Bailadores do Torreiro, Belaibén e Belaibai, que son expresións moi habituais. E finalmente, temos todo ese outro inventario que podería ser máis, que son nomes os que eu xa aludín en categorías anteriores, pero que ademais están directamente relacionados coas coplas, independentemente de pertenceren ás categorías ás que xa aludín. Temos moreniñas, marmuradoras, cantaruxeira, etc. Entón, xa para rematar coas conclusións. Simplemente destacar que este traballo supuxo un percorrido a través das 30 edicións do concurso de música tradicional xacarandaina, analicé as motivacións que se dividían en 7 categorías, vimos que hai un número moi importante de grupos de pandereteiras que utilizan a asociación cultural que as inscribe, non se observaron tendencias significativas co paso do tempo, é dicir, sí que hai máis ou menos o mesmo número, a excepción destes últimas categorías, donde hai tan poucos nomes que ademais correspondense coas últimas edicións do certame. Vimos que hai moitos adxetivos relacionados coa composición interna das pandereteiras e que a opción maioritaria é o léxico común. Existe unha, como xa dixe, unha minoría moito máis recente que fala de antropónimos, de zoónimos, de mulleres que foron moito máis rebeldes, non?
E creo que é importante destacar, xa para rematar, que en termos xerais empréganse nomes en galego, non en castelán, que en ocasión se aposta polas variantes dialectais, xa sexa a través de léxico patrimonial, do uso da xeada, e que as palabras buscan soar a galegas até o punto de seren moi crípticas, eu tiven que utilizar o dicionario moitas veces, non? O cal me leva a pensar que a motivación por detrás tamén ten que ver moito con iso, co soar a galego, co ser auténtico. E xa para rematar, agora sí, de cara a estudos futuros, creo que sería interesante ampliar estas investigacións aos nomes das asociacións culturais para ver así a súa evolución ou tamén comparar os achados das pandereteiras con nomes de formacións tradicionalmente masculinas como poden ser os cuartetos de gaita. Creo que podría ser revelador estudar se esa maior liberdade interpretativa que hai moitas veces nos concursos de gaita tamén está por detrás da escolla dos nomes e da carga simbólica que conlevan. Sen máis, moitas grazas.